Após séculos de estarmos de costas viradas, já era hora de nos falarmos e de nos ouvirmos. Aqui começa o Galiportos, Galiza e Portugal, voz a voz. Despois dunha posgraduación en Santiago de Compostela, Pedro Cadima ficou cunha afectividade especial pola Galiza e partillouna con dous amigos. Xuntos decidiron crear unha asociación que promovese o eixo norte-Galiza a través da cultura, a Audiencia Cero. Comezamos en 2007, nunha altura en que había un vacío nesta área, nota o responsable polas relacións externas da AZ, Audiencia Cero. Desde entón, esta iniciativa transfronteiriza traduciuse nun plano de intercambio de concertos, pezas de teatro e mostras de cinema. Mais a música acabou por ser a área con máis investimento, asume Pedro Cadima. Até o momento, a AZ, Audiencia Cero, organizou cerca de 150 concertos en parcería con bares norteños e galegos e con asociacións locais ligadas ás artes. As bandas son escollidas consoante preferencias persoais dentro de estéticas próximas do rock, do punk, da electrónica ou da música tradicional. Os portugueses Siso, D3O e Fat Freddy e os galegos Nino e Pistola, The Homens ou The Phantom Case son algúns dos grupos referencia, indica Cadima. A axenda de actividades é integrada na páxina de información online da AZ, a Entrecultura. Estes eventos sementaran algún suceso, mais sorprenderan máis aos galegos do que aos portugueses. Aínda estamos perante un amor non correspondido. As presentacións na Galiza xeran sempre unha reacción máis forte. Alí hai un grande cariño por quen é portugués e aquí aínda somos un pouco distantes, lamenta. Queremos que as persoas atravesen a fronteira non apenas para colocar gasolina, como é o caso dos portugueses en Tomiño, ou para facer compras na feira, como é o caso dos galegos en Cerveira, di André Martins. Afinal, partíllase unha historia e unha lingua. Entendémonos lindamente se non falarmos portuñol, subliña Pedro Cadima. Na Galiza non precisamos de ser estranxeiros, eles son os verdadeiros nosos irmáns. Isto é o que publicaba na edición local do Porto, o público.pt, o 8 de xullo de 2009, baixo o título A relación de dúas rexións na súa faceta máis alternativa. Hola, hola, como estades? Eu son Germán Esteve do Germano á Portuguesa e aquí andades nun novo Galiportus, este espazo de Radio Allariz nas ondas, no podcast, para cando queirades escoitarnos onde queirades, sempre a falar de cuestións que ligan as dúas beiras do Miño. Benvidos. E benvidas, hoxe falamos de eventos que comezaron cando non había moita proposta e non había a posibilidades de difundir grazas a internet. Falamos cos seus protagonistas, facémolo xa nuns segundos. Ben, aquí estamos neste Eixo Norte Galiza falando hoxe deste evento estamos xa cos seus protagonistas. Pedro Cadima, xornalista do xornal O Xogo, o xornal desportivo portugués, membro de Audiencia Cero e coordinador deste Eixo Norte Galiza. Benvido a Galiportus, Pedro. Hola, que tal? Bo día tamén, Alfonso Pato, director do Festival de Cans, xa con máis de 20 anos de experiencia aí a voltas ca cultura e ca música. Boas, Alfonso, benvido a Galiportus. Hola, moi bo día, gracias por contar comigo. E tamén temos a Alberte nesta conversa, o baixista dos Samesugas, ese grupo de punk rock, non sei se o digo ben, creado en Santiago de Compostela a finais dos 90. Benvido, Alberte, como estás? Hola, Germán, bon día a todos. Un placer tervos aquí. Cóntanos, antes de máis, Pedro, que é isto do Eixo Norte Galiza que se está a conmemorar o seu 20º aniversario, como foi aquel evento que representou no seu día? Olá, bom dia a todos, aos amigos que estão aí também e um cumprimento forte a toda a Galiza e à região da Lariz, à zona da Lariz. E grato pelo teu interesse, Germán, também. O Eixo Norte Galiza foi um projeto que ha começado faz 20 anos, em 2006, como parte forte da Audiência Zero, e ha sido um projeto de intercâmbio cultural entre Galiza e Norte de Portugal, aproximando públicos, gerando atividades muito, muito forte na música e também com uma visão do cinema, sobretudo em mostras de alguns festivais, trazendo festivais de galegos, dar a conhecer os festivais galegos aqui em Portugal e levando também algo de Portugal para a Galiza. Basicamente era esse intercâmbio, concertos sempre a acontecerem, o Alberto dos Santos bem o sabe, todas as semanas fazíamos aí bastantes concertos em Galiza e Portugal, a coisa durou 5 ou 6 anos, foram talvez cerca de 200 atividades e o Eixo Norte Galiza era isso, era fomentar muita aproximação, muita amizade e fazer perceber que a Galiza estava mais perto de nós, no norte de Portugal, do que propriamente às vezes Lisboa, Algarve ou outras zonas. Tentar ativar aí algumas coisas e acho que as coisas correram bem ao ponto de mais sinergias terem acontecido entre a Galiza e o norte de Portugal a partir desse momento. Uh -huh. Estamos a falar pois dunha época na que as redes sociais aínda pois estaban a comezar. Cóntanos, Alfonso, se che parece, tú que tes o tempo aí máis escaso e que posiblemente nos tes que deixar nuns minutos, como foi a túa achega, como recordas aqueles anos do Eixo Norte Galiza, aí tamén esa colaboración con Cans, non sei un pouco como nos podes establecer esa colaboración, como era o teu encaixe aí do Eixo Norte Galiza contigo. Bueno, en primeiro lugar, saudar tamén a Alberte e a Pedro Cadima, que son aí activistas históricos da cultura, non? Sobre todo Cadima aí nas relacións Galiza-Portugal, que eu coñezo ben desde lá cando empezou, porque eu nese momento tamén estaba na Televisión de Galicia, facían programas, creo que chegamos a facer algunha reportaxe dos dous sitios e, bueno, esto pois agora estáse retomando para celebrar o aniversario. Eu sempre boto moito en falta iniciativas que conecten Galicia con Portugal, porque creo que son escasas ou nulas. Desgraciadamente, creo que ao cabo de tantísimos anos e tantas décadas seguimos a vivir de costas culturalmente. Son moi crítico con esto, sobre todo pola parte institucional. Creo que desde as institucións, desde a administración pública, en concreto da Xunta de Galicia, non se potencia isto cunha línea continuista, senón como con aspectos, pois non sei, agora coproduccións teatrais que se está traballando moito, que é unha boa liña, pero non hai moitas vías na parte da música ou na parte do cinema, que si hai coproduccións, pero non circulación de obras, non? E nós creo que aquí o que facemos, sobre todo, é facer circular as obras, e por eso esta idea de Audiencia Cero, de que teñamos alí pois obras de Cans, en concreto os videoclips finalistas que tamén estiveron hai uns días en Bruselas, no Festival Emigrason, que é unha grande referencia da diáspora, e bueno, nós desde o Festival de Cans todo o que podamos facer de conectarnos con Portugal, dentro do pouco que podemos facer, facémolo. Desde hai 2, 3 anos estamos intentando sacar adiante un circuito de proxeccións de curtametraxes por diferentes localidades. Do norte de Portugal. Pois este circuito vai ao Teatro Valadares de Camiña, vai ao teatro co Cineclube Locus Cinemae, vai ao Teatro Diego Bernardes de Ponte da Lima, que irá este ano por vez primeira, ao Teatro João Verde de Monção con Ricardo de non sei, con Ricardo de Carballo, que é alí o comisario, ou a Paredes de Coura ao Ler Cinema co realizador Paulo Pinto, non? Que este sitio un referente en Portugal de todo o que se proxecta alí. E pronto, estamos aí pouco a pouco intentando abrir un circuito fora de outros sitios de Portugal, como vai ser agora o Audiencia Cero cos videoclips, ou como foi en novembro en Lisboa na Casa de Galicia, non? É a nosa pequena aportación. E agora gustaríanos facer ao revés tamén, nós intentar mover aquí en Galicia pois un pouco obras de portugueses, abrindo unha fiestra no Festival de Cans e non ter solo unha mirada, digamos, colonizadora, non? De ir alí coas nosas obras, sino de crear un circuito de intercambio que eu creo que estamos moi necesitados deso. Non sabemos nada de, maioritariamente digo, de música portuguesa en Galicia, excepto a xente que o sigue moi especialmente, pero a nivel xeral eu creo que hai un descoñecemento absoluto, ninguén sabería citar, vas pola rúa cinco artistas contemporáneos actuais de música portuguesa, non? É máis alá de citar a Dulce Pontes ou a Amália Rodrigues, e ao revés, moito menos ninguén sabería citar en Portugal cinco artistas actuais de Galiza. Eu creo que ese é un exercicio bon a facer e a marcarse un camiño de intentar melloralo, todos que poidamos aportar algo para transformar isto. Como tes o tempo moi limitado, se me deixas outra preguntiña máis, comenta aí a audiencia do Galiportus, é fantástico todo o que xa dixeche un pouco aí nesa cooperación galaico-portuguesa, coméntalle á audiencia pois un pouquiño que é o Festival de Cans, se aínda non o coñece, que representa o Festival de Cans, un pouquiño se queres prolongar algunha das explicacións que xa fixeche, Alfonso. Bueno, un Festival de Cans penso que é algo máis que un festival de cine, unha das grandes referencias da cultura contemporánea en Galicia, e é un evento que ten unha singularidade enorme, que é que se celebra nunha zona rural, que nos reivindicamos unha discriminación positiva para a axuda dos festivais que teñen lugar en zonas rurais, porque pensamos que non é o mesmo 1.000 euros que vaya a unha zona urbana que 1.000 euros que vaya a unha zona rural, porque aquí hai que facer todo desde cero, e iso é o Festival de Cans non hai cines, non hai centros culturais, non hai un escenario para tocar, non hai nada, todo se monta desde cero, nunha aldea de apenas 300 habitantes, en Jalpóns, en adegas, en alpendres, onde se construen cine e donde hai moitas actuacións musicais e onde en 4 días do festival pois poden pasar 12 ou 13.000 persoas, e non só, bueno, na parte cuantitativa, sino na cualitativa, bueno, do que poden promover o festival a moitos cineastas que pasaron por aquí, como Jaione Camborda, que ganou a única muller en 70 anos que ganou, a única muller española que ganou o Festival de San Sebastián, por exemplo, co Corno, unha obra que, por certo, ten moito que ver con Portugal tamén, está aí rodada na fronteira, ou con, non sei, con cineastas como Álvaro Gago, con Matria, o propio Oliver Laxe sempre pasado aquí por Cans, bueno, un montón de cineastas que nós creemos que contribuímos a forxar a traxectoria deses cineastas, non? Dándolle visibilidade, dándolle premios, ganando no festival, estando na competición oficial, e ese tamén é, bueno, unha das esencias de nós como organizadores, ser unha ferramenta entre os creadores e o público, non? Somos esa ponte que fai esa labor para, bueno, para visibilizar e ao mesmo tempo para intentar transformar. Unha zona rural, non? Transformar en certa medida unha mentalidade, explicarlle á xente que hubo que explicarlle que o festival non é a verbena e que por eso non podíamos ter a Panorama, ou separar cousas dese tipo que quedaran claras desde o principio os marcos de cada quen, non? Quer dicir, que a verbena está moi ben, pero eso era outra época do ano e que nós éramos outra cousa, e pouco a pouco fomos facendo esa labor de misioneiros, casi predicando esa palabra que os veciños acolleron con bo agrado e agora pois abren todas esas propiedades que son de uso privado ao longo do ano para convertilas xenerosamente en espacios públicos de acción cultural, non? O cal é, digamos, a acción máis revolucionaria do Festival de Cans, non? Uh -huh. Pois non sei se queres antes de deixarnos, Alfonso, dicirlle algo a Alberte e a Pedro antes de que continuemos tamén a nosa conversa con eles e antes de que te vayas tú. Sí, bueno, decir que en primeiro lugar doulle as gracias, non? Sobre todo a Pedro, bueno, por facer este esforzo que xa sabemos que dentro do amateurismo, que ten esa palabra portuguesa tan bonita, amador, non? Que é moito máis bonita que o amateur, que ten o galego ou o español, pero bueno, cando un fai as cousas como amador, a veces tamén se cansa, non? Porque ten que vivir de outras cousas, claro. Entonces, bueno, agradecerlle a Pedro ese activismo sempre xirando a cara hacia Galicia, non? E, bueno, tamén teño outra xente, amigos en Camiña, un núcleo bueno, grandes de amigos que tamén xiran a cara moito para aquí. Temos que vernos as caras de frente e vivir menos de costas, non? E eu creo que eu sempre digo cando vou a moitos coloquios e moitas cousas de Galicia con Portugal que non facemos nada grande xuntos desde que secuestramos o barco Santa María. Hai xa 70 anos, non? Entón que xa é hora de facer dar outro golpe enriba da mesa para que o mundo mire cara a nós, non? Non quero incitar aquí a xente a que secuestre barcos nin avións, pero e entonces agradezo aí a Pedro este esforzo e tamén sei que o Alberto foi tamén anduvo moito co grupo por aí, que é un activista. Eu creo que hai un certo circuito underground onde que coñezo, onde sigue habendo un trasvase de grupos dun lado a outro, pero como digo sempre, con francotiradores e con cousas moi minoritarias, e eu creo que se deberían impulsar máis eso e non vivir tan de costas tendo riquezas culturales tan impresionantes tanto a de Portugal como a de Galicia, non? Entonces agradecerlle a eles pois bueno, ese esforzo por poñernos de cara e non vivir de costas. Pois Alfonso Pato, director do Festival de Cans, benvido, graciñas obrigadísimo polo teu tempo aquí neste Galiporto, neste espazo galaico-portugués, hoxe falando desta audiencia cero deste eixo norte Galiza. Graciñas e ata a próxima. Moitas grazas a vos e unha aperta para Alberto e para Pedro. Obrigado, un abrazo. Obrigado, Pato. Continuamos xa con Pedro e con Alberte, que teñen un pouquiño máis de tempo, son necesidades do guión e do directo. Alberte, que te teño aí un pouco esquecido, contanos neses 200 concertos organizados naqueles anos, cal foi o voso papel, cal foi un pouco o papel aí dos Samesugas, grupo de punk rock con versións en inglés e temas propios tamén en galego. Contanos un pouquiño como foi aquela experiencia, como valorades aí en perspectiva 20 anos despois aquela figura e o que se leva feito desde entón, e a vosa relación co Pedro. Coméntanos un pouco todo. A ver, nos, home, sentímonos orgullosos porque creemos que fomos como os primeiros que comezamos a facer cousas neste proxecto de Eixo Norte Galiza con Pedro, pero despois hubo montes de grupos de Galicia e Portugal que estuveron xirando do norte pa sur e de sur pa norte. Para min algo moito importante. deste proxecto foi que sempre, o que como ben dicía Pato, nos queixamos de que vivimos uns á costa dos outros, e ás veces dáme a impresión de que somos máis os galegos os que queremos buscar o contacto con Portugal ou co norte de Portugal, e non tanto de Portugal pa Galiza. En este caso, a iniciativa xurdiu do Porto. Por eso paréceme moito importante. Había interese tamén desde o norte de Portugal de ter contacto con Galiza. Home, nós tocamos moito en Portugal, organizamos bastantes concertos aquí na Galiza tamén, ou participamos noutros que organizou Pedro ou xente de Audiencia Cero directamente. Paréceme moito positivo. Que pasa? Despois dos anos algo quedou, pero queda moito por facer. É certo que dicía Pato de que necesitamos máis fomento desde as institucións para acercarnos, pero sobre todo eu penso que o traballo ten que vir desde abaixo, desde o activismo, desde o asociacionismo e desde o underground. E creo que pouco a pouco se está facendo, pero está custando moito. Pedro, por alusións, como pode ser que un do norte se vire para Galiza? No teu caso, penso que tiveches aí un amor á primeira vista tamén coas túas experiencias vitais no lado galego, non? Contanos un pouco como chegaches, un xornalista desportivo, como chegou a involucrarse nestas cuestións do Eixo Norte Galiza. Sim, com gosto. Não, acho que o que o Alberto está a dizer e o que o Alfonso também ha dito, que estamos certos de que falta fazer muito, sobretudo vontades políticas. Parece-me que se trabalha pouco para aproximar mais as regiões, fazer circular mais a cultura entre os dois lados e também aproximar as pessoas, que acho que é o essencial, é haver conhecimento, haver divulgação das coisas que fazem. E depois, claro, depois há esse papel que é preciso que sejam as associações a tomarem um bocadinho a linha da frente, o papel de algumas pessoas que sentem essa empatia mais forte. E pronto, e foi um bocadinho nesse contexto que surgiu o meu caso, que tinha vindo de Compostela com um pós-grado feito em jornalismo, portanto estava a começar a entrar também no trabalho mais sério aqui em Portugal, mas vinha com essa paixão, ainda jovem e cheio de ideias e de energia, e tinha que fazer algo para estar sempre mais perto da Galiza e pronto, e a música como uma grande afinidade que tinha ao punk rock e tendo conhecido os Sanguessugas em Compostela, tornou-se uma base e num diálogo interno com amigos aqui do Porto decidimos criar a Associação Audiência Zero e o primeiro projeto acaba por ser o Eixo Norte Galiza, que foi um bocadinho uma consequência dessa minha ligação e presença na Galiza, em Compostela e também com visitas a várias cidades. Sempre fui muito, muito próximo sempre muito amigo da Raia, sempre ia em Caminha, nas férias, sempre a ir a Vigo, sempre a ir a várias cidades galegas. Então há uma linha de continuidade na minha vida que sempre me aproximou da Galiza e também que me fez levantar este projeto e integrar o máximo de gente que sentisse essa necessidade de abrir portas, de estreitar os laços de amizade e de irmandade, neste caso, e as coisas foram acontecendo com muito prazer, muito gosto, e sempre concordando eu com o Alberto, que sempre com muito mais impacto e vontade do lado galego que do lado português. Do lado português há uma sensação de que é difícil nós que fizemos esse esforço de dizer às pessoas em pequenas coisas, em pequenos detalhes, que a Galiza não é Espanha, é uma parte que nos diz muito mais, que tem uma história, uma afetividade diferente, e que devemos olhar para a Galiza pela Galiza e não falar dos espanhóis, não falar de Espanha, estamos a falar da Galiza, e isso é uma dificuldade em muitos casos quando estamos a falar de oferecer um concerto ao público, não controlamos toda a gente que está lá, e às vezes eu senti essa mágoa das pessoas, ei, a banda espanhola, e se querem falar imediatamente em espanhol, e eu queria que o projeto levasse às pessoas essa especificidade. Não, está aqui uma banda galega que podes falar com ela em português, que eles vão todos compreender bem em português, vão-te devolver em galego e também vais compreender. Claro. E sempre senti que havia muito mais Esse puxar, essas boas-vindas eram muito mais apaixonadas do lado galego do que do lado português, mas acho que as coisas foram melhorando, sobretudo no envolvimento das bandas que iam acontecendo. Senti que muita gente aqui começou, tanto das bandas diretamente envolvidas com a Audiência Zero e o Eixo Norte Galiza, como depois com outros agentes culturais, com outros públicos aqui em Portugal. Senti que se passou a olhar mais para a Galiza pelo lado, por uma forma diferente, mais meiga, mais próxima. Agora acho que falta ainda muita vontade política para se fazer mais coisas que diretamente marquem uma relação, um novo padrão, uma nova relação entre a Galiza e Portugal. Uh -huh. Pedro, foron prácticamente uns 6 anos, a ver se podes mellorar un pouquiño o audio, por certo, a ver se nos podes falar un pouquiño máis alto ou máis nítido. Digo que foron 6 anos de evento, por que parou e por que conmemorar este 20 aniversario? Vaise facer algo especial? Cóntanos un pouco que plans tendes. Sim, começando por aí, surgiu aqui a questão da Audiência Zero celebrar os 20 anos de existência. Claro que teve um paro, nunca houve um fim do projeto. A Audiência Zero continua como uma associação, nunca deixou de existir porque tem projetos, sobretudo no campo digital, mas o Eixo Norte Galiza dependia muito de mim e claro que depois com o trabalho a ficar mais sério, o trabalho do Eixo Norte Galiza dependia muito de tempo que eu ainda inventava, consegui inventar durante algum tempo, mas depois deixei de ter essa disponibilidade para andar constantemente a cruzar o Minho, a cruzar a fronteira, e as coisas foram-se tornando menos frequentes, as atividades, os concertos, as mostras, e é daquelas coisas quanto menos frequentes vão sendo e depois chegam a um ponto que deixam de acontecer. Mas nunca houve um fim do projeto. O projeto até manteve uma página, outra componente do projeto era haver uma página de informação, divulgação, que procurava ser o máximo abrangente com o que acontecia na Galiza e norte de Portugal. Tentávamos ter uma maior cobertura possível de concertos, de mostras de cinema, de teatro, de atividades culturais que existissem e estavam aí divulgadas, se fosse por notícia, fosse por agenda. Essa página existiu durante ainda mais tempo. Agora, claro, a perda de tempo levou a um menor número de atividades e o fim dessas atividades. Agora, sim, agora comemoram-se os 20 anos e decidiu-se que cada projeto da Audiência Zero teria que ter o seu campo de ação, teria que levar coisas a acontecer e, neste caso, pronto, tentamos ao máximo recriar o que acontecia antes. Portanto, vai haver aqui um concerto de um projeto que vem da Galiza, conhecido também do Alberto, que é um grande amigo e é também sempre foi alguém que recomendava boas coisas e com quem havia uma comunicação muito, muito, muito fácil. E neste caso, eu que agora estou um bocadinho mais distante, não tão bem informado como estava antes, ele indicou-me também aqui o Captain Tracho, que nos vai trazer aqui um punk rock em formato One Man Band. Será a parte noturna desta celebração que vai acontecer na Casa dos Salgueiros no dia 14 de março, que vai começar com uma tertúlia à tarde em que se vai pôr um pouco de tudo isto, um resumo do que foi o Eixo Norte Galiza, do que deve ser a relação Portugal, sobretudo o norte de Portugal, com a Galiza, como fomentar esta troca de atividades, de iniciativas, de afetos, de sensibilidades, como se fazer isso cada vez mais, tornar isto mais corrente, mais vigente e necessário. Portanto, vai haver uma tertúlia com protagonistas vários que ainda não estão todos bem definidos, outros participantes do Eixo Norte Galiza no passado, portanto falar um pouco do eixo da Galiza e também falar um bocadinho de Cães, do Festival de Cães, porque será um prato forte do dia, com duas mostras, uma de curtas e documentários premiados e outra com uma sessão de videoclipes que vão acontecer ao final da tarde, depois dessa tertúlia. À noite, então, reservam uma banda galega e uma banda portuguesa que é Train Go Sound System, também em formato One Man Band, para tornar aqui a noite um pouco mais coerente. E pronto, era um bocadinho esse o espírito, porque cada atividade do Eixo Norte Galiza, fosse um concerto em Portugal ou na Galiza, sempre se juntava à banda que visitava o outro lado, a banda anfitriã. Portanto, para haver também essa proximidade e essa ajuda de alguém acolher, receber e tornar também a audiência um pouco mais generosa para quem vinha de fora. Portanto, tentamos respeitar aqui ao máximo o que era o eixo norte Galiza do passado. Falas do 14 de marzo na Casa de Salgueiros, aí na zona do Porto, Pedro? Sim, claro, 14 de março na Casa dos Salgueiros. O Salgueiros é um clube histórico do futebol do Porto, mas com muita ação social, e tem um espaço excelente que vai acolher todas estas iniciativas no dia 14 de março. Ok. Alberto, volto contigo un pouco que te esquecín outra vez. Mais aí continúas. Contanos un pouco como é aquela perspectiva? É moi interesante tanto o que comentaba Alfonso Pato como o que está a falar tamén Pedro, estas necesidades de continuas que moitas veces son máis do lado galego que do lado portugués. Como era aquel recibimento naqueles anos cando actuábades no lado portugués? Contanos un pouco a vosa experiencia aí como Samesugas cada vez que cruzastes o Miño, e contanos un pouco tamén, si queres, un pouco da vosa traxectoria como grupo. Pois, a ver, o recibimento en Portugal sempre é como estar a xogar en casa. Nos, antes do proxecto este, tiñamos ido algunha vez ao Porto e perto de Lisboa, e sempre foi fantástico. Pero a partir desta iniciativa, como que era máis aínda, máis cercano todo. Por algo que comentaba Pedro tamén antes, foi bonito tamén de traer os grupos portugueses a Galiza, foi tamén como de darlles unha aprendizaxe da nosa cultura e da nosa lingua que moitas veces non eran conscientes. Foi como que xa ao final con normalidade os grupos chegaban aquí e non se lles ocurría falar español. Xa sabían que podían falar na súa lingua, que falamos a mesma lingua que eles, con que outra variedade da súa propia lingua, vamos. En aquel tempo, bueno, aparte do bonito que foi ir alá e vir, tamén creo que se crearon dinámicas de traer grupos portugueses máis habitualmente. Nos, por exemplo, os Samesugas estábamos nunha asociación tamén aquí, no barrio do Castiñeiriño, en Compostela, que estábamos facendo un festival todos os anos. E hubo unha época que cada ano viña un grupo portugués, sobre todo da zona norte, de contactos que facíamos a través deste proxecto, de grupos como Green Machine, Alto, Xizo, Di Trio, Twist Connection, bueno, Twist Connection xa foi máis adiante. O grupo que tiñan antes, va, un lote de grupos de Portugal. En Portugal tamén parecía que tiñan suceso os One Man Band que falaba Pedro, tipo home orquestra. E curiosamente agora vamos a exportarnos un músico de Lugo afincado en Compostela para tocar no aniversario de Audiencia Cero, do proxecto Norte Galiza. Non sei, foi que contarche que foi todo positivo e todo moi moi natural. É unha pena que siga costando tanto ás veces. A veces parece que é máis fácil ir tocar a Madrid que ir tocar ao Porto. Claro. Pero bueno, pouco a pouco vamos superando esas dificultades. E que pensas, Alberte, que se cadra sería importante, na liña un pouco do que comentaba Pato tamén, non? Pequenas iniciativas como a de Pedro con este eixo Norte Galiza, pequenos festivais que unan un e outro lado, ou grandes eventos como podería ser un festival, un grande festival eurorrexional de música, de ciencia, de letras, de, eu que sei, de cultura, de teatro. É dicir, son cousas compatíveis, incompatíveis, isto tiña que depender moito máis de dunha acción pública ou depende de iniciativas do asociativismo privado, particular? Home, eu acho que as accións públicas son importantes, pero desde o meu punto de vista, desde a miña experiencia persoal, ao final o que importa é a base, desde abaixo, o traballo. Do traballo asociativo e do underground, porque se fas un gran festival que ao final van a ir os catro grupos que están sempre nos festivais na Galiza e os catro grupos máis coñecidos de Portugal, eso ao final é como que fáltanlle as patas ao banco. Non vai haber un intercambio cultural fluido, que ten que haber concertos nos locais pequenos, das asociacións, senón como que non medra unha escena forte de música. Queda só na industria alá arriba, como se callar eu estou tamén influenciado pola miña experiencia persoal, que sempre traballei no underground e sempre o fixen así. Pero creo que a pesar de eso, que é importante para todo, que non se pode crear desde arriba só, tamén hai que crear desde abaixo para que poda medrar. Sí. Quero incidir un pouco no que comentaba Alfonso antes de marchar, o director do Festival de Cans, e incidía especialmente nós que aquí levamos máis de 130 programas aquí no Galiportus a falar sempre desta conexión galaico-portuguesa en diferentes áreas, o que máis vemos distanciado posiblemente é o mundo musical, é aí onde vemos que a barreira do Miño é moito maior que noutros ámbitos, que noutras áreas. Non sei, valora un pouco por que esta distancia tan sideral, por que é posible que unha persoa no Porto, esa playlist dese xoven do Porto, non teña ningunha canción que represente nada do outro lado do Miño, e por que un galego, un rapaz ou non tan rapaz, non ten na súa playlist, nas súas cancións, nas súas músicas favoritas, nada de música portuguesa, nin hai un coñecemento absoluto. Digamos que pola parte galega, coa influencia evidentemente da música en español e en inglés. E sí que vemos unha diferencia aínda maior que noutros ámbitos, Alberte. Pois a verdade eu non era consciente diso, non sabía que na música era peor aínda, que porque eu achaco a un problema social, a que somos dous estados separados que viven a costas un do outro, e que para nós Portugal é como moitas veces como Franza ou o Reino Unido, o cual é increíble porque compartimos unha lingua e vivimos uns a carón do outro, un a carón dos outros. Pois non che sei dicir por qué, porque pensaba que na música se tiña avanzado moito. Se me estás dando estes datos que noutros sectores da cultura están máis cerca, pois é curioso, é algo que temos que achacarnos culpas, se callar. No, tamén hai outras cousas, aínda que pense que temos que facelo todo desde abaixo, desde os medios públicos, por exemplo, tampouco creo que se fomente moito. Mesmo desde a Radio Galega, eu creo que non se fomenta a música galega, e moito menos a música portuguesa. E en Portugal sucede o mesmo. Eles teñen un estado propio e eles non se preocupan co que pase do outro lado da raya. Temos que reivindicar desde este espacio do Galiportus tamén os programas que facemos así nas radios municipais, que son tamén parte do podcast, do mundo podcast actual e agora que comentas da Radio Galega, unha pequena xanela que temos aí de esperanza na Radio Galega co programa da nosa amiga MJ Pérez, ese de lá para cá, falando de músicas portuguesas, pero sí que é certo que é unha experiencia moi recente. É certo, sí, todo o noso apoio para MJ Pérez e que siga aí. E Pedro, xa para ir acabando, como ves toda esta cuestión? O eixo norte Galiza ten que consolidarse tamén aí na área do Porto con música, queredes facer outras cousas, ten que haber moita máis charla, ten que haber moita máis palestra, conferencia non sei, como ves a cousa para dentro de 5, 10 anos? Vamos falar un pouquiño de futuro, Pedro. Pois, não pode depender só destes impulsos. O Eixo Norte Galiza, pronto, está aqui numa data, numa efeméride a assinalar. Claro que quando se faz uma coisa fica o gostinho de fazer mais. Vamos tentar criar mais pontes, mas eventualmente ser um elo de ligação. Vai ser difícil na minha vida eu ter uma parte ativa em muitas atividades, ajudar sempre, fazer como estou a fazer agora é difícil porque já não há tanto tempo disponível para ter preocupações em ter todos esses detalhes, mas sim, o futuro acho que precisa de muita gente a pensar da mesma forma, a pensar em nos aproximar. Eu acho que associações têm que caprichar e trabalhar a fundo por. Por esta relação e só se faz isso no terreno, com atividades de baixo, não é? Tem que se começar da matriz associativa, mas eu acho que é até porque a Galiza tem a Junta da Galiza, aqui no Porto há também meios de apoio mais regional que deviam atuar nesta relação e como há bocado perguntavas ao Alberto, eu acho que tem que haver grandes eventos que aproximem os dois lados, mas também tem que, dentro desses grandes eventos, tem que haver pequenos eventos, porque toda a gente que tem que ser enquadrada neste espírito do underground e eventualmente aos públicos mais primários. Só que se pensarmos só nos públicos mais primários, eles não vão perceber a especificidade da relação Galiza-Portugal, vão continuar na mesma, que são grandes eventos, são grandes realizações, são grandes empreitadas e não se pensa no lado específico. E pensar no lado específico é arriscar fazer coisas para públicos mais minoritários, que tenham um afeto e uma identidade maior com as atividades. Portanto, acho que é importante que a parte mais pública, mais política possa atuar em grande escala, mas ao mesmo tempo interagir com pequenos agentes para que também os nichos, os pequenos grupos, as pequenas salas, as pequenas associações, as companhias, possam também entrar neste intercâmbio no futuro. No que falas dos dois lados não estarem muito sintonizados, não terem os registros dos principais artistas que neste momento proliferam em Portugal e proliferam na Galiza, eu acho que, olhando aqui ao lado de Portugal, eu acho que tem a ver um bocadinho com a cultura do público português, que sempre foi muito, muito aberto ao que vem de fora, portanto habituou-se a muitos festivais de verão com as grandes bandas internacionais, e portanto eu acho que há muito essa questão cultural de falta de sensibilidade para o que está aqui tão perto. Depois associa-se muito a Espanha à música mais pop, que para muita gente é de mau gosto, e não se vai tanto à raiz do que pode haver regionalmente, seja por as correntes de música mais tradicional, ou música mais alternativa, ou a música mais agressiva de punk rock, de metal, do que for. Portanto, acho que em Portugal vive-se muito para fora, em Espanha vive-se muito para dentro, na Galiza vive-se muito para que as pessoas percebam que ali está alguma coisa diferente, que tem a sua própria alma e a sua própria identidade e que não tem tanta relação nas vertentes artísticas com Espanha, que pode ter uma linguagem própria. E é uma questão de nos darmos a compreender. E eu acho que é preciso que muita gente ajude a que as pessoas, o público, possa compreender deste lado que a Galiza é algo muito, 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 muito diferente do que é a Espanha no seu todo. Uh -huh. Pois Pedro Cádima, aí xornalista do Xogo e activista tamén pola causa galaico-portuguesa neste eixo Norte-Galiza, a partir desta audiencia cero da asociación un pouquiño que continúa aí a traballar, a facer cousiñas na área do Porto por esta fusión. Tamén Alberte, aí baixista dos Samesugas. Un placer tervos os dous no Galiportus. Non sei se queredes algunha cousiña máis para concluir. Quero desafiar o Alberte, que volte o rock en Castiñeiriño. Alberte. A ver, haberá que facer algo. Eu tamén quero agradecer a túa iniciativa, Germán, e dun programa como o teu, que é unha parte máis do acercamento Galiza norte de Portugal, ou Galiza Portugal. Pois agradecido moito. Sí, Pedro. Sí, Non, iso, agradeço tamén, Germán, pelo interese e por un programa xa tão constante en buscar estas afinidades que nos tocam entre a Galiza e o norte de Portugal. O programa fan os convidados, como nos gusta aquí dicir, é unha maravilla tervos aquí hoxe a falar deste eixo Norte Galiza que conmemora o 20 aniversario con, xa escoitastes, palestras, concertos que unen Galiza-Portugal. Obrigadísimos dous. Chao, chao, ata a próxima. Obrigado, chao. Chao, obrigado por tudo. Un grande abrazo, Alberto. Grande abrazo. Chao, chao. Abrazo, Germán. Chao. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois ata aquí este programa a falar desta iniciativa que retoma 20 anos despois o nome, que intenta relembrar con actividades neste 14 de marzo aí na Casa dos Salgueiros do Porto, este eixo Norte Galiza. Fantástico falarmos con Pedro Cadima, con Alfonso Pato e con Alberte, aí dos samesugas, cada un desde o seu punto de vista, desde Santiago, aí desde o punto de vista musical, desde Cans, tamén aí co Festival Fantástico Independente de Cinema, e tamén desde ese activismo que parte do xornalismo, desa fusión fantástica. Esperamos que vos gustase o programa. Hoxe non pode ser de outra maneira, marchamos, vamos embora cun tema dos Samesugas. Non vou perder. Chao, chao, ata a próxima.